Amigos, estamos na Asociación Española contra el Cáncer en Ourense e temos aquí xa un décimo de lotería con esta obra desta muller que hoxe nos acompaña. O título da obra é Mujer de Azul, Toñita, e ela vai nos explicar por que o chama así. Moi benvida, Lola do Porto, parabéns, enhoraboa. Moitas gracias, Marina, sempre miña querida Marina. E sí, a verdade é que estamos aquí na sede da Asociación contra o Cancro en Ourense porque aquí foi onde saliu a lotería do Nadal de Ourense e do Barco. Son dous números distintos, pero en cada unha das participacións sale este padrón meu, que quixeno donar, non polo seu valor material, sino polo que significa e polo que representa. Para min significa, foi unha homenaxe ao nome da miña nai, porque cando estaba pintando a súa modista díxome que se parecía a ela, entonces xa quedou Toñita, está connosco. Sí, Muller de Azul. Representa pois todas as mulleres que pasamos quimio, que quedamos sin pelo, as que xa o pasamos e os que ahora mismo están pasando polo proceso. Foi a miña forma, a miña terapia de non pensar no que estaba a pasar, que bueno, marcoume, é unha parte importante da miña vida, a cual, gracias a Deus, estou curada, pero eso non significa que non haya que colaborar e axudar a toda esta xente que está aí, non na sombra, porque fai un traballo impresionante, desde os voluntarios hasta a xente que está aquí na asociación, hasta os, como digo eu, anxos da guardia, que son os que nos curan, sí, e nos coidan. Entón, pois, é o que representa. Entonces, é tamén unha homenaxe a todas as mulleres que quedaron sin pelo e que están ahora mismo sen pelo, para dicirse que hai vida, que hai esperanza, e estos cores significan pois tamén a alegría de estar aquí, de seguir aquí. Ti falabas dun acto de fe, efectivamente, creer que todo é posible, creer que todas edes estar ben enseguidiña e fermosas como esta muller a quen eu coñecín pois en pleno proceso. Sí, na sala de Sargadelos, nunha sí, exposición. Que ali estaba ela. Efectivamente. Así que, bueno, esa é a mensaxe, este é o teu acto de fe, a túa donar o teu arte, a túa expresión artística e a túa boa vontade, Lola. Pois sí, a verdade é que para min é unha honra poder ter outro graniño de area nesta asociación maravillosa que bueno, é a miña forma de colaborar. Claro que sí, maravillosa forma. Bueno, témolo aquí, sí, Pois sí. Pero témolo mellor aínda. Ímolo ver mellor porque Lola vai nos presentar o orixinal. Miren que fermosura esta Toñita, mujer de azul, con todo o que representa a cor azul, a tranquilidade de ánimo, verdade? Esa calma. Sí, a xente pregúntame por que os ollos grandes nas miñas cabezas. Eu digo que cando eu quedei sin pelo, sempre a xente me dicía que ollos máis bonitos tes. Eu non me había fixado. Sí. Entón, creo que todas as mulleres realzanos Sí. os ollos grandes. Que se ven aí? Sí. Bueno, quero que o vexan moi ben, porque efectivamente estes ollos son super expresivos, pero a vez hai unha serenidade, Sí. hai unha aura de luz, o que tú decías, de esperanza. Sí. Así que con ese cadro damos os parabéns, Lola. Moitísimas gracias. E as grazas por este apoio incondicional a toda esta xente que está... animarnos a que collades as participacións do número de lotería, que seguramente que este ano, quen sabe, ese sí. Ese nos toca. Exactamente. Ese nos toca. Pois, para a asociación. Bueno, xa nos tocou, a min xa de coñecerte hai moito tempo, e aos nosos amigos de coñecerte agora en vivo, en directo, que a túa obra preciosísima, Lola. De novo, 1000 millóns de grazas. A vos sempre.